O comercio de Cambados non renuncia á súa feira de oportunidades. A cita resiste no calendario a pesares da COVID-19. Será os días 14, 15 e 16 de agosto no Paseo da Calzada e cumprirá cunhas estritas normas de seguridade sanitaria. Control de accesos, cunha empresa de seguridade, imos ter un protocolo de seguridade moi estricto para que a xente acceda con mascarilla, con gel, vai haber dispensadores de gel, vai haber itinerarios de entrada e de salida e os postos van estar separados entre eles nunha distancia de 2 metros. Queremos que sexa unha feira segura onde poida vir a xente a mercar, a facer as súas compras do comercio local e a vez que sirva tamén para que a xente que coñeza os comercios de Cambados. Nesta edición participarán 27 expositores, 20 de comercios cambadeses e 7 dos concellos dos arredores. Segundo o presidente de Zona Centro, o téxtil terá un importante peso na oferta, aínda que os comercios levarán ata os seus stands todo tipo de produtos. Esperamos que sea unha feira, non vai ser tan importante como foron as anteriores, porque vai haber unha limitación de aforo, que é o que nos exige o sistema sanitario, pero queremos que tamén unha feira para reducir stock, para dar a conocer o comercio, para dar a conocer os produtos que ten o comercio local noso. Esperemos que sea unha feira e intentar ser do anormal o normal. Zona Centro e Concello de Cambados coinciden a hora de sinalar a importancia desta cita para incentivar a economía do pequeno comercio da localidade.